Gardade os vosos bens para que non os leven os gabachos, nin o marqués de Sargadelos. A guerra non respeta nada. A culpa toda ten o marqués, que non é máis ca un egocéntrico disfrazado de ilustrado. O único que ilustra son as moedas e os tesouros que garda no fondo do pazo de Ribadeo. Tanto lle ten trafegar con aceite como con augardente. Tanto funde ferro para municións como para potes e xarróns. Tanto mercamillo como a vende liño. Tanto fai louza fina como a explota unha mina. Vive a vosa conta e véndevos o favor explotándovos na fábrica de Sargadelos. Ou non lembrades cando vos poñía no cepo, encadeados, un día, dous ou os que fixese falta? Pobre de quen se negase a traerlle carbón dende o monte para as súas fábricas. Cos vosos bois e cos vosos carros, 24 carretas ao ano. E todo por unha miseria. Escoitade ben, Raimundo Ibáñez, marqués de Sargadelos, está fundindo as cadeas para levarnos presos a todos para Francia. La France! Liberté, igualité, fraternité! ¡Ja! Liberté para el e para Fournier, para facer o que lle espete coa nosa vila. Igualité para todos vós, para cobrar esa idéntica miseria. E fraternité para o gran traidor e os seus colaboradores, que están construindo as armas para matarnos a todos. Buscádeo e dade conta del. Ah! Por que foxes, Ibáñez? Xa non tes a protección do rei. Que faz vestido de general honorario da artillería correndo a fume de carozo? É que o exército xa non garda os teus negocios. Foxes da xente. Escoita, isto todo é obra túa, e dos teus amiguiños fidalgos, e do xuiz Cora, e dos cregos da comarca, que ainda non pagastes a desfeita que fixestes en Sargadelos no ano 98. Se os soldados de Guasta e o Amoitedume me fan algo, a pesar sobre a túa conciencia.